A Garda Civil de Boiro detivo a un veciño da localidade como presunto autor dun delito dun roubo e 13 furtos en varias praias da comarca do Barbanza. Os feitos que espertaron gran alarma social aconteceron nos meses de xullo e agosto en distintos areais de Boiro e Rianxo. Ante as denuncias dos afectados, especialmente turistas, os que lle foran subtraídas as chaves dos seus coches ou residencias de verán, os axentes da Garda Civil iniciaron unha investigación para esclarecer os feitos. Lograron identificar o autor que cometía os roubos aproveitando os descoidos dos bañistas subtraéndolle bolsos e outras pertenzas. De feito, foi sorprendido infraganti mentres actuaba no areal boirense de Praia Xardín. Tras a súa detención foi posto a disposición do xulgado de Garda de Ribeira, que decretou o seu ingreso en prisión sen fianza. Está acusado dun roubo no interior dun vehículo do que levou 1.500 euros e 13 furtos en praias e locais hostaleiros. O importe total dos furtos ascende a 1.500 euros, 5 móviles e diversas chaves de vivendas e vehículos.